Cara a xoito e media da tarde, a estrada que une a localidade da Barrela con CEA registraba un novo sinistro de tráfico. Este vehículo se use da vía cando circulaba en dirección á capitalidade de Carballedo. O accidente causou cuantiosos danos na parte dianteira do automóvil, pero afortunadamente non provocou danos persoaer de consideración. O coche, no momento do sinistro, levaba tres ocupantes e un delestivo que ser atendido por danos leves. Descoñecense as causas polos que o condutor perdeu o control do turismo. Sen embargo, son moitos os accidentes que se registran nesta estrada na que pese os arranxos e existen moitas queixas pola insuficiente anchura da calzada. Os bombeiros do Parque Comarcal, Garde Civil e Servizos Sanitarios desplazaronse ata o lugar.